De novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Xoán Manuel Vázquez, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Meis. Moi boa noite, señor Vázquez, como andamos? Temos que facer, dentro dun aniño temos examen, non? E entón temos que facer balance destes 3 anos, ademais de maioría absoluta do PSOE, non? Como valora a xestión municipal? Sí. En canto a xestión municipal, como acabas moi ben de decir, estamos a un ano das próximas eleccións e nos miramos polo programa do BNG. No programa do BNG tiñamos unos problemas enquistados dende fai moito tempo. Podemos así resumir o gran problema que temos coas traídas de auga, incluso tamén de alcantarillado, o gran problema de interconexión na parroquia de transportes, e todos esos problemas, pues, por desgraza, o BNG estamos a facer o programa e va a ter que ser o mesmo. Eso significa que non se fixo absolutamente nada en canto aos grandes problemas da población. Hai outro problema que tamén nos parece cada vez está collendo máis gravedade, como é o caso do Pesón. Meis non ascende de poboación, e isto é algo que a xente pode ver. O que vou a decir agora, a moito lle pode sacar un sorriso e a outros enfado, por desgracia. Meis é moi difícil facer agora mesmo vivenda. Eu non lle estou dicindo que un concello teña capacidade, pero que non pode ser o gran problema que ten calquera persoa que quere vir a vivir a Meis para facer calquera cousa en Meis. Non hai máis que atrancos e atrancos. Polo tanto, no día a día creo que se está facendo un traballo relativamente ben. Pero o que son os grandes problemas e para lo que, según eles, viñeron, non fixeron absolutamente nada. E o que digo, volto a decir, o programa do BNG non variou un punto en 3 anos e vamos a presentar o mesmo programa casi que fai 4 anos. Por qué? Porque non hai ninguna mellora. O plan de ordenación, o PEXON, o plan xeral de ordenación municipal, principalmente o gran plan, o proxecto, o camiño, por donde o Concello debe de funcionar durante os vindeiros anos. E non falamos de 4, falamos de 10, de 20, de 30 anos. Que anda que logo leve algunha modificación. En que situación está? Por un lado... E cando se lle espera? Por un lado, non esperamos, é un debate que non se plantexa en Meis. Cando se plantexa, cando todas as persoas de Meis, a veciñanza de Meis, chega e nos di como podemos vivir aquí. Hai un problema enorme. Poño un exemplo bastante claro, que coñece todo o mundo. É a distribución do Pesón no que é a praza principal de Mosteiro, non? Pois na Praza da Feira temos hacia un lado que se pode estirar hacia Vías Lápidas, pero, por exemplo, hacia o campo de fútbol, que é onde máis terrenos habría iso, non. E despois, insisto, porque é gravísimo, calquer persoa que quere facer en Meis, en vez de ter un apoio por parte das institucións, o que ten son uns atrancos que chegan a ser, algunas veces, hasta cómicos, se non fose polos grandes problemas que xenera a xente. É moi difícil, e por eso digo que todo o mundo que me está escoitando en Meis sabe canta xente, familiares, amigos e persoas acaban vivindo en outro concello polos problemas que se xeneran en Meis. Fundamentalmente porque temos que ter un PESOM que é a base, acabas de decir, a base reguladora onde nos vamos a ordenar, pero por outra parte os problemas que se xeneran dende a propia institución de Concello de Meis a xente que quere vivir ali. Non hai licencias, non se dan, non se operan, exactamente, non se pode, todo parado. Exactamente, pero industrias e todo, pero problemas que foi surrealista ter un problema polas cores de unha gasolinera, cando vostedes poden pasar por ali e ven que as cores son as que ten en todos os sitios onde está esa gasolinera. Bueno, pois estuvo paralizado 2 anos. É o que identifica, digamos que a esa rede de gasolineras, non? Pois estuvo paralizado. Que nós nunca vamos aos particulares, non nos interesa o que é o desenvolvemento de Meis, pero é que ese desenvolvemento de Meis está moi paralizado. E aquí non hai, en este caso, digamos que o goberno que ten maioría absoluta, o Partido Socialista, coa alcaldesa ao frente, non hai posibilidade de botarlle a culpa á oposición, non? Non, esta vez se acabou, esta vez eu xa non son o culpável de todo, durante 4 anos, toda a culpa era absolutamente do BNG. Me lembro de algo que era a pinza BNG-PP, aquí non hai pinza. E máis,
eu sempre votarei a favor dos intereses de Meis. Por un exemplo, mira, algo que acaba de suceder hoxe, se fixo moi ben, xa vos digo que a niveles normais non temos queixa, además, temos unha comunicación bastante boa co equipo de goberno, dende o BNG. En San Lourenzo, na carretera de Lomai, se fixo un asfaltado e quedou unha pedra que era un peligro, foi avisar inmediatamente dende o BNG, avisamos o Concello, e o Concello me di, non te preocupes, Xoán, en menos de 4 horas se sacou esa pedra. É dicir, en eso estamos ben, me refiro que hai moita máis comunicación do que parece, pero nas cousas verdadeiramente que nos pode dar a este Concello volver a recuperar os 5.000 habitantes, que é esencial, estamos retrocedendo, non o digo eu, o dinos datos oficiais. Claro, o día a día está moi ben, pero tamén o de pasado mañán, non? Evidentemente. O do ano que ven. E o día a día é o pasado mañán. Claro. Se eu non teño plantexado que ese é o problema que tenen en Meis, non hai un plantexamento a futuro de Concello, e como non hai un plantexamento a futuro de Concello, o día a día cada día é máis problemático. Na política municipal só se está pensando nos 4 anos? Eu creo que están pensando no día a día e nas festas. E iso é algo que nos preocupou absolutamente moito. Que ollo, que aquí sí que rompe unha lanza por todos os concellos. O día a día xa é bastante duro. Eu comprendo que calquer veciño, calquera veciña que ten un problema, que lle falta unha luz, que non ten limpeza, é o gran problema. En eso hai que ser. É moi fácil soltar a crítica e non dar solucións. Creo que o BNG, por exemplo, o que falábamos, levamos no noso programa o calendario de limpezas, para que a xente sepa cando son esas limpezas. Despois a maiores, as que fagan falta. Pero esas limpezas... decía que hai un ano, máis ou menos. Exactamente, a eso vou. Nos vamos a ver... Plan de limpeza de camiños, limpeza de pistas... E verás que o noso programa non varía. Se o noso programa non varía ni un ápice, eso que sigue pedindo a xente, que están facendo? Ese é o problema que vemos en Meis. Ese é o problema que vemos en Meis. Podemos engadir outros problemas que xa son outras administracións, eso é verdade. Durante esta legislatura, o BNG de Meis está volcado en intentar solucionar os problemas que outras administraciones, nomeadamente a Xunta, pero tamén o Estado Central, elimina de posibilidades do Concello. Falamos do SAF, falamos da escola infantil, é dicir, como dende un Concello lle vou a decir unha persona que ten unha discapacidade, que necesita unha axuda no fogar, que non? Pero claro, a Xunta non está dando o diñeiro. Se a non nos costa de media unos 20, vou a quedarme corto, unos 20 euros, e a Xunta nos di que no ano 2028 nos va a dar 18, esos cartos ten que sair de Meis. Eso é fundamental, fundamental. Todas as mocións que se levaron ou levamos ao Parlamento é sempre de Meis. Parece que é algo que non é moi importante, pero é que é todo, para nós é todo, todo. O SAF, as escolas infantiles, o mesmo estamos a falar de problemas como as traídas de auga, e así absolutamente con todo. No BNG sempre temos non mirar o presente máis que como algo a futuro para mellorar o Concello. Eu creo que demostramos. Outro exemplo, o que son, por exemplo, as traídas de auga, alcantarellado e todo. Como ves, me repito a campaña anterior, non dá votos facer algo que non se ve, pero é que ter unha traída de auga, por desgraza, como estamos vendo agora, vou facer un vaticinio que va a ser moi triste. Creo que este ano choveu bastante, non? Foi algo... Canto tempo vamos a tardar en que no momento que deixe chover en Meis tener paralizaciones de auga e sacar outro bando dicindolle a xente que non pode consumir auga? Pero incluso a Diputación de Pontevedra está dando axudas por aí aos concellos e ás comunidades de veciños para, digamos que, abastecementos de auga. Pero eso non é a solución. A única solución é por se algo serio facer unha traída de auga, se non pode ser municipal, que debería ser, porque como está, polo menos que esas traídas de auga vayan a garantizar que ten abastecemento suficiente, claro. Aquí non a teñen. Non me soluciona nada que despois me veña un camión cisterna a lechear e que teñamos que sacar bandos. Non hai auga. Non hai auga porque temos unha fugas de auga. Foi unha polémica moi curiosa, que eu nunca entro en polémicas, pero pola defensa da veciñanza de Meis, aí estamos.
cando lle exiximos ao Concello de Meis que fixera unha auditoría de como estaba o saneamento de augas. O único que recibimos foi o BNG xa está, cando fixeron, como mínimo, un 67% de pérdidas. Eso é moito. Evidentemente, sabemos que se pode meter un 20, pero ese é o gran problema. É o que estou falando. Toda a pregunta veo por aí. Cal é, como vemos estes 3 anos de goberno? Pois para os problemas de Meis non se solucionou absolutamente nada. E máis, creemos que se van a agravar nos próximos anos. Como se demostra isto? Con datos. Eu non discuto se non podo ter datos objetivos. Cal é o dato objetivo? Cal é a población de Meis? Está aumentando a población de Meis? Se non está aumentando a población de Meis, e isto, é que vivindo en uno dos mellores sitios que podemos vivir na Galiza, no Estado español, se non aumenta a poboación, por que é? Plantesémonos iso. Temos que darlle a xente unha opción de que poda vivir e despois podemos... E servicios. Por suposto. Os servicios e as facilidades para vivir en Meis. Todo o mundo quere eso, non? Evidentemente, pues para eso estamos eso en política. Eso é a riqueza e eso é, digamos que o futuro, non? Pero para eso estamos en política. Para eso está o BNG. Que pasa? Que eu comprendo que isto aburre. Isto aburre. A xente, pues, vale, moi ben, todos os políticos son iguais, todo iso, non nos dedicamos ás cousas serias que te poden solucionar a vida. Quizá non vayamos detrás de ninguén en unha festa, ni aparezcamos nas festas, non. Por qué? Porque nos negamos. Plantexo dúas cousas. Ou falamos da situación económica e da xestión do Concello, ou seguimos con isto porque, entre outras cousas, estaba previsto para este ano que o Aquapar, o parking acuático, se puxera, digamos que en funcionamento, logo das vicisitudes que tuvo. Que información ten sobre este parque acuático? A información nos falamos, pero xa fai unos meses co equipo de goberno. Aquí hai que recoñecer que nos dan a información. Está en manos, ao parecer era xa a última, de un equipo noruego que iba a abrir agora. Sinceramente, o BNG é que nos dá o mesmo. Cando isto empezou, ano 18-19, acababa de coller eu as lendas do BNG de Meis, e me lembro que salía con un patito dicindo que isto é unha estafa. Pero non era unha broma, es que isto é unha estafa. Se chegou a pedir currículos no Concello. Sí. Es que iso foi lamentable, e o BNG xa o dixo, non ides a ter parque acuático, pero non porque sexamos videntes, sino por unha simple razón. Donde está o plan de viabilidade dese parque acuático? E donde está a capacidade económica e todo o que leva detrás un parque acuático? A non nos ensinan iso e apoiamos o parque acuático. E máis, recén chegado este goberno, que non se esquezan, recén chegado este goberno, me reuní eu co do parque acuático e coa alcaldesa. E a primeira reunión me dixo aquel señor do parque acuático, aquel señor extraño, do parque acuático, mira, es que necesitamos, como BNG está en contra, necesitamos unha estación de bombeo para que o parque acuático. E dixen, moi ben, en que me beneficia iso a Meis? E me dixeron, a estación de bombeo pode significar que unha zona importante de San Salvador pudiera meterse ao alcantarillado. Teso vota a favor do BNG. Me dixo, con vosotros dá gusto traballar. Digo, claro, pero porque va a ser así. E me dixo, e o parque acuático, digo, hasta que non me enseñes o plan de viabilidade, nós non vamos a falar de parque acuático porque non existe o parque acuático. Cando haya un plan de viabilidade, seremos os primeros en apoiarlo. Pero non podemos estar vendendo un fume que empezou no ano... Bueno, empezou no século XX. Pero a partir do ano 18, aquí estuvo o señor Rueda, o presidente do goberno, chamándome mentiroso a mí fai... xa va para 8 anos. Dicindo que o do BNG mentía e que iban a inaugurar o parque acuático. Aí estaba a plana maior do Partido Popular, agora presidente, que iban a inaugurar o parque acuático. Ali subido, e eu señalando cartaza dicindo que nunca iban a tener parque acuático en esas condicións. Non entramos aí, é un debate que o BNG non va a entrar. Os grandes proxectos en Meis non sirven para nada. Estamos cansos de grandes proxectos. E agora ven outra crítica ao goberno de agora. Que pasa coa Casa de Parga? Que pasa co Centro Médico de Meis? Isto é cruel. Isto é cruel. Sei que non gaño votos falando así, pero é que dame o mesmo. Eu son veciño de Meis e eu miro polo... Isto é cruel. Xa hai xente morta e todavía non temos o centro médico. Pero o que sí que temos é un dispensario de Paradela pechado,
O de Salmartiño con médico de vez en cando, e o de Arrochela, que está Paradela e Arrochela, é dicir, o Mosteiro Asunto, con unha médica e a outra que ven de vez en cando un día e así de Xaneiro. Non temos pediatra. E todavía nos siguen xogando con a Casa de Parga e o Novo Centro, que o fagan si les dá gana, nos dá o mesmo, queremos médicos, queremos personal sanitario, morremos hoxe. E hai xente que xa non está vendo. E isto é gravísimo. O da sanidade é gravísima. Nos sempre o levamos ao Parlamento. A nosa deputada Monse Prado é a lanza que sempre está en isto, levando todos os datos, facendo todas as campañas. E o Partido Socialista estaba moi preocupado en facer a Casa de Parga, que moi ben, mercache desa Casa de Parga, e agora que? Donde están os grandes proxectos? Donde está ese, como era? Hostelería, unha escola de hostelería da mancomunidade, ou como ese outro gran proxecto que iban a facer. Es pedra que está ali e o Concello non ten capacidade. Para que sirve a Casa de Parga? Para facer unha festa anual. Ben, eso é donde conversen o Partido Popular e o Partido Socialista. Grandes proxectos que non sirven para nada. Porque hai unha dotación presupuestaria para o novo centro e unha, digamos que uns terreos posto a disposición da Xunta. Hai un orzamento para o proxecto. Vale. O Partido Popular ten un orzamento para un proxecto. Nada máis. En Barlos xa está en construción. E é BNG o que goberna en Barlo. Que me refiro que moitas veces cando decimos es que son por outras... Non, cando as cousas son serias, as cousas son serias. Pero cando a pelesa foi por... que me lembro aquella encerrona que nos fixeron co antigo portavoz do Partido Popular, aquela encerrona rodeado de veciños, intentando mercar a Casa Parga e dicindo, pero se es que nos dá o mesmo a Casa Parga, a Casa Pepito ou Casa Juanita, es que nos dá absolutamente o mesmo. O que queremos é un sitio para o centro médico. O que nos tenemos que unificar es que nos aseguren o centro médico as tres forzas. Bueno, pois o único que se quedou aí é o BNG. O Partido Popular, de vez en cando, veñen aí e se reúnen diante dun cartel, vamos a facer un centro sanitario, o Partido Socialista chega ali a Casa de Parga, o pulmón de Meis, e o BNG dicindo, pero son os nosos cartos. Onde está? A miña xente ten que ir ao médico e non ten médico, non ten servicio sanitario. A Casa de Parga é un engano. Hai que recoñecer que non falan dela. Vamos a ver, agora que ven o ano, os grandes proxectos que van a surdir. Recordemos que o Partido Socialista tamén quería facer un hipódromo en Meis. Sendas, camiños, parroquias, lugares, mantemento. Antes falábamos que vostedes, lóxicamente, o que queren é facer un plan, un calendario para o servicio de traballos, pero como están agora atendidas? É moi fácil facer oposición en isto. Por lo tanto, vou a ser menos crítico do que a veciñanza é. Está no monte. Está na monte, a maioría de sendas, excepto que é a ruta de Pedra d'Auga en determinados sitios, os restos está a monte. Pero tamén é verdade, se non hai este programa que nos levamos de mantemento e todo, e con a limitada capacidade económica dun concello, moi importante as mociones que fai o BNG para que o SAF e a escola infantil as paguen que non ten que pagar, a Xunta e o Estado español. Por que máis diñeiro que queda? Por que me refiro a isto? Porque sí que fan limpezas. Sí, e sei que o fan, e sei que é que neso sería mentir, e eu nunca minto. Eu me poño en contacto co Concello e lles digo, mira, falei con esta asociación e isto para facer esta limpeza e sei que se pode a fan. Pero en realidade, al non ter ese programa de limpezas que creo que é esencial... Hai parches, non? Exactamente. E o que queda, a sensación da xente non é que limpen. A sensación da xente, que sensación é limpiaron ao veciño e non me limparon a mí. Ese programa solucionaría bastantes cousas. Que son difíciles de levar a cabo? Sí, para eso estamos en política. De que xeito isto, e tamén co que decía vostede antes, que non hai facilidade administrativa para novas implantacións de veciños, novas construccións, vivendas, ou para polígono industrial ou solo industrial. Isto, digamos que a política turística, todas as sendas, a ruta da Pedra d'Auga, lóxicamente é un atractivo e é un luxazo que o teñamos aquí,
temos, digamos que as grandes festas que ten e que se celebran en Meis, desde as de postas en valor do viño, as das menteiras de Paradela. Claro, todo eso, vale, e agora que ven, bueno, pues que se están preparando a Semana Santa, non de Paradela. E a Armenteira. E a Armenteira e todo isto. Bueno, de que xeito se están facendo ben as cousas ou de que xeito valora vostede este tipo de política de festas, pero que non me gustaría chamala de festas, sino de promoción turística? É que aí é onde ven a miña crítica. En canto a festas, ven, e máis, intentan, hubo un problema enorme coa Semana Santa de Paradela, máis ou menos parece que está solucionado, e todas estas festas. Pero por que non vou a chamar promoción turística? Porque son festas. Unha promoción turística é un plan que levábamos nós, que era unificar todo o concello. Somos un concello moi extenso, dá moitos problemas, pero tamén ten alguna ventaxe. Teñemos un dos románicos máis importantes de toda a provincia. Vou quedar na provincia porque Galiza en románico é aí. Temos un dos románicos máis importantes, pero aquí tamén temos xacementos megalíticos. Era moi fácil facer unhas contornas unificando dende Paradela até Armenteira, pasando polas rutas do románico de Meis e por algunos sitios polos petroglifos de Meis. Eso é facer unha promoción. En realidade, que a promoción que... Poñer en valor o territorio. Exactamente, pero poñemos o valor do territorio unificando o territorio, que a xente cando veña a Meis non veña simplemente as cabezas da Armenteira, non veña simplemente a Paradela e non coñeza o resto do concello. Para eso estaban as nosas rutas. Falábamos daquela ruta BBT que había que meter con programación europea para tener financiación, etcétera, que evidentemente non se fai. E vemos o éxito que ten o Día de San Vieto, sobran a xente en bicicleta que quere facer a ruta. Vayamos aí. Tenla todo o ano e, además, con unha programación europea, o que pode significar é que esas rutas xa veñen limpas. Veñen limpas porque o propio uso da ruta favorece. Por eso digo que non hai unha gran promoción turística, hai promoción de festas, non o nego. E con un traballo, ollo, é que eu non lle quero, eso sí, non quero sacar o traballo porque sei que o fan. E o fan, creo que eles creen que o fan ben. Dende fora, nos vemos que es que non sirve casi para nada. Entramos, porque nos quedan xa poucos minutos, señor Vázquez, situación económica do Concello, orzamentos para 26, 20 para este ano, a débeda, impostos aos veciños, política impositiva. Como valora vostede esta política municipal? Outra vez, vamos a ser moi coherentes. Está o BNG. O BNG tivo, para darlle a alcaldía, fai 2 legislaturas, unha liña vermella, de baixar o soldo, que naquel momento era excesivo, que tiña o Partido Popular, e que os soldos non nos metemos en él, porque se un soldo o que me fai a mí me garantizas que contratando unha persona, esa persona me trae máis fondos, eso es unha inversión, non é un soldo, eso para empezar. Pero se subiron o soldo, un 66%, e a cambio, que nos meteron? Unha subida bestial do IBI e unha subida bestial da basura que o BNG se avisou. O problema que temos en Meis coa basura, que temos un contencioso perdido. E nos fomos avisando, va a pagar sempre os veciños, e ao final pagaron. Aquí, os veciños de Meis non notaron tanta subida porque gracias ao BNG logramos paralizar un ano aquela subida. Collimos un artiluxio legal demostrando que o BNG traballa seriamente e eles, con maioría absoluta, fixeron os plenos, por certo, subiron 2 veces. Es decir, a subida es una, pero tuvieron que repetir o pleno e xa lle dixemos que non servía de nada porque estaban fora de plazo. Gracias a eso, o IBI tardou un ano máis en subir. Pero non quero o que son as subidas de impostos. A mí, se me suben o liso e me suben o IBI, pero a cambio beso unha mellora no mi concello, os impostos hai que pagarlos. O BNG apostamos por impostos. Por suposto, con que máis ten, máis pague, eso é básico, pero os impostos son necesarios. Todo o que temos é gracias aos impostos, pero de verdade que sirven uns impostos cando non se nos mellora a nosa calidad de vida e que sirven para ter unhas trabas. Outro punto que non me gustaría que se esquecera, moi relacionado con isto, el servicio de asistencia. O ano pasado nos pusimos en contacto coa alcaldesa, a alcaldesa fixo moi ben o seu traballo e logrou unha persona contratada para ayudar a asistencia. Durante ese momento, a asistencia al Meis máis ou menos funcionou. Ollo que o SAF xa digo que é culpa da Xunta e do Estado, porque non paga o que debe.
pero funcionou. Agora mesmo xa perdimos ese contrato de traballo. Agora mesmo está paralizado o servicio de asistencia. Pero se sigue prestando... Por suposto, pero calquer persoa que quera ponerse en contacto, porque unha traballadora sola non pode. Non pode. Mire como simplemente tendo máis recursos se mellora. Esa é a miña resposta. Pagamos impostos, pero que haya moitísimo... que a xente note a mellora. Se eu vou a pagar impostos e non vou a pagar a mellora, mal estamos facendo. Está claro. Orzamentos, débeda? Como... Nos orzamentos aquí es que siguen traballando. O gran follón que tivemos con ele na legislatura pasada es polo mesmo. Os orzamentos en mes son un adorno. Eles sacan un orzamento con unha maioría absoluta e despois ese orzamento non se cumple. E cada certo tempo hai un pleno extraordinario, hai un pleno normal de extrajudicial de crédito, pero con unas cantidades de 300.000, 600.000, es decir, para que tes un orzamento se despois tes que estar en un extrajudicial de crédito? Eu comprendo que cando faz un orzamento moitas cousas non están incluídas en ese orzamento. Sempre hai imprevistos, pero non todos. Pero, por exemplo, a carné dos callos de mes hai que facer un extrajudicial de crédito. Por aí vino o follón que tivemos con eles. E además lle decimos, se queréis que votamos a favor dun extrajudicial, por suposto, a xente ten dereito a cobrar o seu traballo. Pero o que non me podes facer é que fulanito ou fulanita fagan un traballo ao Concello por 1.000, 2.000 euros e metémelo en nuestro judicial de crédito xunto con facturas moi extrañas que intervención di que non se deben incluso pagar e decirme que vote todo xunto. Porque se voto todo xunto son eu o que con meu voto estou ao mellor facendo unha ilegalidade. Quen perde? A persona que lle debe 1.000, 2.000 euros que traballou e ten dereito a cobrar. Pero isto é un defecto que ten este en mes. Meten todo en global. E despois cando nos din, es que votades para que non cobre a xente. Non, o que voto é en contra de que a propia intervención di que isto pode ser ilegal. E fan eso. E eso me parece hasta cruel. Señor Vázquez, que lle gustaría decir como do que non podemos falar por falta de tempo, pero xa como remate desta edición de Falemos aquí en Canarias Baixas, aos veciños principalmente. Os veciños, pois, o que lles estou dicindo aquí, o BNG teñen un partido moi serio, eles saben, porque estamos en reuniones continuas coas asociacións e coa veciñanza, que todo o que eles nos presentan non o levamos ao Concello. As pequeñas cosas se fan, porque estamos en moita máis relación co equipo de goberno do que parece. E eles o ven que cando piden algo se fai. A política é algo moi serio. A política é a cosa máis seria. A política é a nosa vida. E por eso, cando no BNG somente falamos de cosas serias e parecemos aburridos, o que estamos é buscando un futuro para o Concello de Meis. E o futuro para o Concello de Meis é facer un pesón e facer atraer a xente para que este Concello se poda vivir e traballar en él. Acabemos cos grandes proxectos que solamente trouxeron desilusión e fracaso e empecemos a pensar en o que somos. Uno dos concellos fundamentais do Salnés, en extensión o máis grande, e dende a miña opinión o máis bonito, e ser moi ilusionantes. No momento que o Concello funcione, o Concello de Meis se disparará para arriba. E en eso podemos decirlo porque tenemos sello BNG e o demostramos en todos os sitios onde entramos a gobernar. Señor Vázquez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitísimas grazas por dar voz ao BNG de Meis e sempre moi a gusto aquí contigo. Este é a súa casa, a súa casa, a casa dos veciños e a casa, lóxicamente, de todas as forzas políticas que máis ou menos imos facendo rotar por aquí para que poidan ter os veciños de cada un dos concellos, lóxicamente, o análisis directo e o resumen e as propostas. Moitísimas gracias, moi boa noite e hasta unha vindeira ocasión. Vale, encantado de estar, gracias. Isto foi todo o que nos deu esta edición de Falemos con Xoán Vázquez, portavoz do BNG no Concello de Meis, con Luís Pérez, portavoz do BNG no Concello de Ribeira, e con Manuel Varela, presidente de Caixa Rural de Galicia. A semana que ven, máis e mellor se é posible, moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite e saúdos, gracias a Dios.